Hope there's someone who'll take care of me. Ola, benvidos aos primeiros pasos en Blogger. No anterior tutorial observamos e fixemos unha conta de Gmail para poder entrar en Blogger. É o primeiro paso que, como ben expliquei no anterior tutorial, temos que facer. Aquí neste, o que faremos será o primeiro paso de como entrar en Blogspot e como editar a primeira entrada, así como a creación do blog. Vamos alá entón. Vamos primeiramente a Blogger, por suposto. E aquí en Blogger, se a primeira vez que entramos, tenemos que clicar aquí en crear un blog. Clicamos. Como vedes, pois nos pide, é unha pantalla moi sinxela na que temos que poñer o enderezo do noso correo electrónico que xa creamos en Gmail. Pediránnos que introduzamos outra vez o noso correo electrónico para comprobar que está ben deletreado. Aquí está. Pídenos que introduzcamos unha contraseña, non a do Gmail, podedes poñer a mesma se queredes, pero teredes que poñer unha para Blogspot. Mellor que sexa diferente, a ser posible unha contraseña robusta. Pois no meu caso, e como é un exercicio de probas, dame igual, vou poñer o mesmo nome que o do meu enderezo de correo electrónico, Xaco Profe de Blogs. Nos indican que é pouco segura porque é o mesmo nome que teño para a conta de Gmail, pero bueno, dame igual. En este caso dame igual. Nos piden que repitamos. Aquí está. Aquí nos indican que amosemos o nome que queremos que apareza cada vez que escribamos unha entrada. Vou poñer Xacobo de Toro. E por último, verificar a palabra. Temos que escribir con letras o que nos pon aquí neste debuxo, que realmente é unha imaxe, unhas letras. I, N, G, S, H, A, I, L, L, I. Se tiveremos problemas para velas ben, clicaríamos aquí na accesibilidade web. Bueno, como vedes, nos lo darían en audio. A veces incluso es más complicado. Aceptamos as condicións e para diante. Bueno, pois xa estamos aquí na nosa noso escritorio de Blogger, no que aquí, neste escritorio, nos indicarán todos os blogs que creáramos. Como só fixemos este primeiro, pois aquí aparece o curso de formación de blogs, que é o que creei. Unha serie de posibilidades que xa miremos. Aquí se nos presentan unhas casillas que pon nova entrada, editar entradas, configuración, diseño e monetizar. Bueno, tamén poderíamos coller aquí o idioma. Ainda non está o galego, como podedes ver, por tanto vamos a deixar en español. E como vamos a crear a nova entrada, clicamos aquí, nueva entrada. Aquí nos piden unha serie de cousas. Vamos a ver. Danos a posibilidade, dentro de creación de entradas, que engadamos unha nova entrada, que é este caso, no que poríamos un título e un texto. Logo veremos. Tamén nos dan a posibilidade de editar entradas. É dicir, se nós xa editamos unha entrada, como neste caso, pois ir a unha entrada que xa está editada para vela, volvela a editar, visualizala, facer cambios, etc. Vale. Vamos para atrás.
Por último, nesta posibilidade, temos unha opción que é moderar os comentarios. Que tipo de comentarios queremos que se vexan na nosa entrada? Que se permitan, que non se permitan, que antes de aparecer teñan que contar coa nosa aceptación, etc. Vamos polo doado e comecemos con unha entrada nova. Vamos a poñer un título que é Primeira entrada do blog. Bien, isto será o título. E logo aquí escribiremos o texto. Para escribir o texto vemos que temos dos posibilidades aquí nesta xanela, unha que pon edición de HTML e outra de redactar. Vamos a comezar pinchando aquí en redactar, que é esta visión. A de edición de HTML xa verémoslo no futuro. Bien, aquí podemos escribir un texto. Bueno, como podemos ver, aquí escribimos o texto con o seu teclado e a creación de entradas ten unha serie de posibilidades, que é a de cambiar a fonte, a de cambiar o tamaño do texto. Vamos a ver, smallest é a máis pequena, largest é a máis grande. Podemos poñela en negrita e podemos poñela tamén en cursiva. Por suposto, tamén ten unha serie de posibilidades, como é a de cambiar a cor. Vamos a elegir unha cor para o encabezado, por exemplo este. Aí está. Polo agora moi doado. Podemos seguir facendo cambios con o noso texto, podemos centralo, podemos colocarlo a dereita, centralizado ou a esquerda, vale? Tamén poderemos facer uns listados con viñeta, como este caso, ou listados numerados. Borraríamos aquí introducir nome e contrasinal. Vamos a acceder a creación, etcétera. Sabemos que poderíamos en calquer momento esto volverlo a cambiar, aquí está. Vale. Poderíamos tamén pedirlle que nos corrixa o texto. Como resulta que está en galego, non vai entender nada. Como ven, como vedes todos, nos corrixe primeiro, nome, contrasinal, porque está en galego. Só ten corrección para castelán. Que máis podemos facer aquí? Bueno, pois poderíamos introducir un link ou unha ligazón. E que é isto? Bueno, pois consiste en que se nós temos aquí un texto ou unha imaxen e nos interesa que clicando sobre esa imaxen nos leve a outro lugar do blog ou a outro lugar de internet, pois accedemos dese xeito. Vamos a probar. Para empezar vamos a decir unha página que nos gustaría que accedéramos si clicamos, por exemplo, aquí en Blogger. Bueno, pois poderíamos decirlle que foran a página principal de Blogspot. Bueno, pois vou aquí. Vamos a internet. Escollo unha nova página. Por exemplo, esto. Copiamos o enlace. Copiar. Volvemos a nosa entrada, que é esta. Subrayamos a palabra sobre a cal queremos que si se pinche se vaya a página desexada. Aquí témolo seleccionado. Ahora voume a este símbolo, que é como unha especie de mundo con unha especie de círculo en riba. E copiamos la URL. Borramos primeiramente onde pon http://. Borrámoslo. E logo pegamos o noso enderezo. Aí está. Aceptamos. Vemos que agora en baixo da palabra suliñada aparece unha liña continua. Iso quere dicir que aí hai unha ligazón. E se ímonos a vista previa de esta entrada, aquí está, e clicamos sobre ela, veremos
que nos iríamos a esta página. Se lo que desea dejar navegar a esta página, iríamos a ela. Ahora non vou a facer, farei no final. Vale, cancelo. Oculto vista previa de novo para volver a edición da entrada. E vamos a ver que máis posibilidades me ofrece isto. Podo incluir unha imaxe, añadir imaxe. Para eso vou a buscar pues, unha imaxe que teña eu no meu ordenador. Vamos a ver. Aquí, cando doulle a engadir imaxe, dame dúas opcións. Unha que é añadir unha imaxe dende o meu equipo, ou outra, engadir unha imaxe dende a web. Vamos a facer as dous xeitos. Dende o meu equipo, doulle a examinar. Vou buceando entre o meu no meu directorio, no meu ordenador, un lugar onde teña imaxes. Por exemplo, voume... Aquí teño que ter algunha imaxe. Esta misma. Burbullas. A abrir. E agora escollo o diseño. Se non teña ningún diseño, que colocar onde queira, a esquerda, centrado no texto, ou a dereita. Vou non colocar, pois, a esquerda. E aquí me piden o tamaño da imaxe. Pequena, medio, grande. Vou poñer medio. Tamén outra posibilidade que é engadir unha imaxe dende a web. Para eso que teño que saber é o enderezo, a ruta desa foto ou desa imaxe. Como fago? Bueno, pues voume a internet novamente. Voume a Google, por exemplo. Aquí está. Voulle dar a Google en imágenes, así somente busco imágenes. E voulle decir, por exemplo, Blogger. Que me busque un logo de Blogger. Aquí o temos. Bueno, pois aquí temos este. Vemos que aquí en baixo pon o título desta foto e tamén nos pon as dimensións. Vamos a buscar unha que sexa esa pequena porque nos chega da abondo. Por exemplo, esta de 300 por 300 píxeles non é suficientemente grande para o que queremos. Cantos máis píxeles poña aquí, pois maior será. Non nos fiemos solamente do tamaño do arquivo. O tamaño do arquivo é este, onde pon aquí 11 kilobytes. Aquí nesta foto as dimensiones son 370 por 368 píxeles e o tamaño do arquivo son 7. Vemos que esta foto, por exemplo, é máis cativa de tamaño, pero ten maior peso, porque terá máis calidade. Esta, sin embargo, é de maior tamaño, pero menor peso de arquivo, porque probablemente a calidade é esa mesma. Vamos a por esta. Clicamos arriba dela. Decimos que queremos verla en tamaño completo. E vemos co ratón dereito, perdón, co rato no botón dereito clicamos sobre ela e vamos a propiedades. E nos pon aquí onde está esta foto ubicada. Nos pon ubicación, texto alternativo, etc. Pues vamos a ubicación e copiámoslo todo. Vale, aí está. Copiamos, sempre clicando co botón dereito, enriba, copiar. Vámonos a donde estábamos engadindo as imágenes. Añadir unha imagen de la web. E nos di aquí URL. Bueno, pues a URL é o enderezo que acabamos de copiar. Pegámoslo. Aí está. E agora, simplemente aceptamos. A veces nos aparece aquí un icón que nos indica si queremos aceptar as condiciones de este servicio. Daríamos aquí y punto, subir imagen. Bueno, aquí temos as imágenes que acaban de engadirse e daríamos ya a finalizar.